Hixiene oral en persoas con teno cerebral. Dependencia severa. A cuidadora debe colocarse xunto á persoa a que se lle vai cepillar os dentes. Esta debe ter a cabeza ben apoiada e estar cómoda. Usa un cepillo de dentes de dureza media. Recoméndase que sexa eléctrico. A pasta de dentes debe ter flúor. Hai que botar pouca cantidade. Usa os dedos como unha pinza para separar os beizos. Podes empregar abrebocas para facilitar o acceso aos dentes. Se a persoa leva prótese, hai que retirala antes do cepillado. Como cepillar os dentes? O cepillado debe durar entre 2 e 3 minutos. Fai movementos curtos, evitando dar as xengivas. Segue sempre a mesma orde para non esquecer ninguna zona. Limpa todas as partes dos dentes. Non pares de cepillarte se sangran as xengivas. Consulta coa dentista se sangran moito. Tamén hai que cepillar a superficie da lingua. Despois do cepillado, podes pasar polos dentes unha gasa mollada no colutorio. Tamén podes mollar un pouco de cepillo de dentes no colutorio. Unha poesía oral pode reducir o risco de algunhas enfermidades respiratorias.